Ola, hoxe imos falar do fío de Ariana. O fío de Ariana provén de unha lenda da mitoloxía greca que di que cada ano os atenienses mandan 7 mozos e 7 mozas para Minos, o rei de Creta, para que el os presente como presa para o Minotauro, que vive nun laberinto en Creta. Entón, Teseo pórtase voluntario, quer que o metan nunha expedición deses 7 mozos e 7 mozas para intentar matar ao Minotauro, porque está canso desa sangría de mozos e mozas de Atenas que van alimentar ao Minotauro, que era un monstro terrible. Entón, elaborou unha estrategia que foi namorar a filla de Minos, Ariana, que se chamaba, e esta, temerosa, despois de estar namorada dele, de que non volvera, mesmo que non morrera na operación, non podía volver, non podía sair, estaba condenado a errar neste lugar onde vivía o Minotauro. Entón, ela doulle unha madeixa de fío e, efectivamente, o Teseo matou o Minotauro e, gracias ao fío de Ariana, pudo sair do laberinto cos mozos que o acompañaban e as mozas. Este mito, dou lugar á expresión o fío de Ariana, que designa a liña a seguir para acadar un resultado, unha investigación, unha operación, un proxecto, unha trama, etc. Para o filósofo Gastón Bachelard, este fío significa a confianza. É dicir que, se temos confianza nun proxecto, seguimos esta confianza e temos máis posibilidade de realizar o proxecto. Pois eu pediría para o día de hoxe utilizar esta lenda para decir a ver se Tifani Ariana, filla do Minos Trump, se namora de Teseo Penal Internacional e lle dá o fío para entrar no Israelo labirinto e capturar o monstruoso, o monstro ogro, devorador de nenos, Minotauro, o cal seu pai alimenta e protege.